Sería de carácter ordinario que lle correspondería ao un de outono. Onte celebrouse o pleno no que se deberían aprobar os presupostos do 2012 do Concello de Chantada, pero a sesión plenaria chegou con retraso e con mal pé, xa que os presupostos quedaron desta vez en riba da mesa. Despois de ter a comisión informativa xa fai un tempo de dar un marxen máis que suficiente, casi dun mes, para preparalos e estudialos adecuadamente, dá a impresión de que pues os distintos grupos queren que se incorpore de novo a interventora para, de alguna maneira, explicar a determinación de algúns ingresos e incluso de algúns gastos. E, bueno, pues, o que se nos pediu onte foi deixalos, por así dicilo, sobre a mesa e volvelos a tratar en novembro. A verdade é que a nos danos un pouco de pena non habelos quitado onte pa diante, pero, bueno, a situación non é de minoría, entón necesitamos, pues, con ímpetu que algún dos outros grupos este dispuesto a apoiarlos ou incluso que permitan que a súa abstención aprobarlos en minoría. Porque creemos nos que conveniente que se quitaran para diante, porque que nos dera marxe insuficiente para poder xa, tan pronto estén estes aprobados e expostos ao público, empezar a elaborar os do 2013, que será os que teñen pues, bastante máis importancia, porque isto pues, podense seguir utilizando prorrogados e un pouco hasta podría decirse que olvidarse deles, pero olle, tamén hai unha cousa que despois de haber feito o plan de saneamento e haberse nos admitido por o Goberno Central, hai que dar un pouco de seriedade e ter os presupostos aprobados canto antes, non? Insisto que foi unha pena, non puido ser, eu falei en distintas ocasións cos distintos grupos, non acadamos esa maioría que era necesaria para quitalos para diante e esperemos que despois das explicacións que se lle podan dar outra vez, tanto políticas como económicas por parte dos servicios de intervención, que se poidan quitar para diante, senón teríamos que estar empezar a pensar pois xa no do 2013, non? O principal escollo que puxo a oposición foi no capítulo de ingresos, xa que algúns dos que incluían os presupostos non se sabía se realmente se podería contar con eles. Para as persoas que xa pasaron por o Concello e tiveron a oportunidade de elaborar presupostos, indudablemente un presuposto sempre son estimativos. O que temos nos perfectamente claro é que, e debido sobre todo á situación económica que se está atravesando, ainda que sean estimativos e ao mellor que algunha partida que podas contar, que sei, pois unha licencia de obra maior, como podría ser un parque eólico que temos aí encarpetado, ou outras partidas que poideran ingresarse, ao mellor non se ingresan este ano, non? O que está claro é que eso deixase como previsión e nunca se colle xa como ingreso efectivo para non chegar a final de ano e levar un disgusto. E o disgusto sería si vas, digamos, meténdolle gastos ao mesmo tempo que esas previsións non che se dan de ingresos, terías un desfase. E o que está claro é que non se poden aprobar ahora ou quitar para adiante presupostos que depois che den desfases. Por iso, na hora de descontar, digamos, os gastos, as previsións son outras, non? Dizo, oi, isto é previsible, o mellor estes 100.000 euros entran ou non os entran, pero vamos a supoñer que non os entran. Se nos entran, pois sería pois remanente, está claro, non? Pero nunca se contempla xa como un ingreso efectivo porque ainda está sin entrar, digamos, nas arcas municipais, non?